nos vamos con una idea de hacer todo para ganar como siempre si eh, jugamos contra otros dos equipos grandes como Sporting y como Benfica y bueno tuvimos errores pero estuvimos pertos de, de conseguir eh, Cosas eh, positivas e nos mañá temos que facer o noso xogo e ir con para o objetivo de gañar. Bueno, pois pues para mí o Porto é no que vai de campeonato, o equipo que mellor compite, un equipo pragmático, un equipo que que está feito a medida do treinador, que é o treinador que que máis eh, tempo eh, leva no mismo clube, que que é o equipa que menos golos concede, que ten moita seguridade defensiva e, bueno, e depois, eh, se si falamos do ataque, é un equipo que, que vai moito ben nas bolas aéreas, vai moito ben nos remates dos cruzamentos e, bueno, obviamente un equipo forte como eh, nos xogo da Champions League en, en na cuarta feira, pues, pois, eh, demostrou.